As rúas de Pontevedra encheronse hoxe de pancartas, nas cales podíanse ler mensaxes tan claros e directos como estes. A capital da provincia uniuse hoxe á folga mundial polo clima e o fixo a través de varios actos. O primeiro despregue desta pancarta por parte da Corporación Municipal e unha concentración fronte ao Pazo Provincial de todos os deputados. A continuación, os estudantes da cidade colleron o mando. Os representantes do Movemento Galego polo Clima presentaron o seu manifesto na subdelegación do Goberno e a Praza da Peregrina converteuse no epicentro desta xornada. Alí, preto de 400 alumnos da rede de escolas asociadas da UNESCO uniron as súas forzas para exixir a todas as institucións que tomen medidas para frear a crise climática. Quenes son os culpables? O sistema capitalista de hoxe en día. O sistema consumista no cal vivimos, onde prestamos máis atención ao diñeiro que ao noso clima, que a nosa terra e que a nosa forma de vida. Quero dicir, non buscamos o diñeiro fácil en vez de ver por o noso futuro. Es muy importante la movilización. Hoy los institutos están vacíos en su gran mayoría, centros de toda Pontevedra están casi vacíos, pero aún así sigue siendo necesaria una mayor movilización, un mayor movimiento. La huelga sí se secunda mayormente, pero no hay ese espíritu de salir a la calle a contestar a los políticos que como lo están haciendo y decirles que esto no es la forma correcta de decirlo. A pesares da súa corta idade, todos estes rapaces son conscientes de cal debe ser o compromiso de toda a cidadanía e como poden colaborar no seu día a día para salvar o planeta. Hoy imos a falar por Pontevedra de o mundo, de noso planeta, que tenemos que protexerlo, non tirar os plásticos aos mares e por eso que queremos cuidar noso planeta para non sucederlo máis e que non se extinga ningún animal de o mar. Porque estamos contaminando moitísimo o planeta e vaise acabar destruindo por culpa nosa. Nos estamos suicidando prácticamente e imos reivindicar iso. Saindo á rúa, reclamando os nosos dereitos na cidade máis próxima que teñamos, sobre todo, eso a nivel de reclamar e de reivindicar, a nivel na túa casa, pois limitando o teu consumo de plástico, reciclando, facendo compostaxe, movilizándote sobre todo. Porque eles teñen claro que o futuro está nas súas mans, que non hai planeta B e que ante a emerxencia climática fai falla unha revolución ecolóxica. Compañeras e compañeiros, a loita segue!